Bueno, moi bo día a todas e a todos. Retomamos a colaboración ininterrumpida co Museo de Valle Inclán da Pobra, co Ateneo de Santiago, tamén por suposto, con Turismo de Santiago, co roteiro Valle Inclán en Santiago de Compostela, Rosa Mística de Pedra, un itinerario que recolle esa grandísima pegada que don Ramón María del Valle Inclán deixou na nosa cidade. Acompáñame nesta presentación Xaquín del Valle Inclán, que é investigador neto de don Ramón, está Pilar San Pedro, representante do Ateneo de Santiago, e Antonio González Millán, que é o director do Museo Valle Inclán. Rosa Mística de Pedra permitirános descubrir a través de 22 espacios en que se divide a Compostela que coñeceu e inmortalizou o xenial escritor nunha inspiradora viaxe ao pasado, concretamente a finais do século XIX e principios do XX. O roteiro comeza na Alameda, xunto ao monumento ao escritor, pasando entre outros espazos polo Teatro Principal, pola Capela da Corticela, o Pórtico da Gloria, a Quintana, a Praza de Cervantes, o Convento de Belvís, para rematar fronte á súa sepultura en Boisaca. De todo isto van a falar despois detalladamente, non? Este documento, este itinerario que con motivo do 150 aniversario do seu nacemento, a finais do ano 16 se produxe a primeira tiraxe por parte do Concello e do Museo, agora, anos despois de moito traballo de investigación por parte fundamentalmente de Xaquín, incorpora novedades que despois imos comentar, non? Esta iniciativa dun roteiro adicado ao creador do Esperpento animou a unha nova revisión documentada, sen perder nunca ese carácter divulgativo do mesmo dentro da biografía de don Ramón del Valle Inclán en Compostela. Tamén desa pegada afectiva, admirativa e devocional da cidade histórica das xentes de Compostela nese universo creativo do máis universal dos nosos escritores. Un recurso que se quere sumar a esa, como decía, universalidade e cosmopolitismo de Valle, que, repito, é o autor de Galicia máis universal e tamén o autor máis traducido. Pero estes roteiros tamén teñen outra importante función, actúan como proxectos, grandes proxectos dinamizadores da cidade histórica, e vos convidamos a visitar a través dun ronsel de citas valleinclinianas e inspiradas por Compostela. Unha escolma, principalmente de relatos como Mi hermana Antonia, do tratado estético da lámpara maravillosa, ou do ciclo de dramatizacións galegas das comedias bárbaras. Son, en total, 22 fragmentos literarios, como os 22 espazos polos que transcurre este roteiro. A maiores, xunto ao texto, atopamos un apartado de interesantes imaxes que mostran a recuperación de fotografías de época de moi boa calidade da figura de Valle Inclán por distintos espazos de Santiago rodeado de amizades composteladas. Eu creo que Valle Inclán é probablemente un dos autores máis, iconográficamente falando, máis importantes, máis interesantes que temos no noso país. En concreto, nesta edición tan especial, ten especial mérito o original da primeira caricatura coñecida de don Ramón. Tamén destaca pola súa importancia unha fotografía inédita rescatada do arquivo de Xaquín, restaurada por Adolfo Enríquez, un profesional da fotografía activo en Santiago, con múltiples premios e distincións nacionais e internacionais. A instantánea, da que vai a falar agora Xaquín, recolle a Valle Inclán diante do casino, acompañado de outros persoeiros da nosa Compostela. En resumo,
con esta ruta literaria non só se va a disfrutar, tamén van descubrirse aspectos inéditos da figura de don Ramón e da súa relación con Compostela. Por suposto, o papel que vai a xogar Turismo de Santiago nesta, como na outra edición, vai a ser a distribución, non só para os turistas e os peregrinos que se achegan ali, sino para toda a veciñanza, non? Por suposto, programaremos un pouco, estamos pendentes de como evolucione a situación derivada do que estamos a vivir, da pandemia, para empezar a programar unha vez máis eses roteiros por estes 22 espazos que hoxe presentamos, e que cando este xa totalmente deseñada as datas e todo que a produción que conleva a mesma, aplicando os protocolos sanitarios que estén vixentes nese momento, xa daremos conta da mesma. Dese máis, paso a palabra a Xaquín, que nos vai a contar este documento que hoxe presentamos. Se basa basicamente esa ampliación de documentación, tanto escrita como en imaxes, do gran traballo de investigación que está facendo Xaquín dende sempre sobre o seu avó. Moitas gracias, Mercedes. Grazas. Valle Inclán chega a Compostela en 1935 para tratarse co Dr. Villar Iglesias, o que xa coñecía de outra intervención quirúrxica anterior. Veu a curarse, non a morrer. Ninguén vai ao hospital a morrer, senón a ver se sae adiante. O principio do tratamento, que era durísimo, deu un resultado excelente. E na primavera, cando el se atopa magníficamente, sai e fai excursións. Esta foto no Casino de Santiago é difícil de datar. Sabemos que é en primavera ou grao, comenzos do grao, porque leva botíns blancos. Entón, eso só se facía nesa época. Si hai a outra foto, que está a dúas debaixo, que na exposición Villafines, tamén no Casino, verán que a maioría levan botíns ou zapatos blancos. Por lo tanto, estamos en primavera ou grau. Eu creo que das primeiras veces que sae, porque o acompaña seu fillo Carlos, o que está á esquerda, completamente último pola esquerda, ao seu lado está, e non me vai sair o nome, a ver, un galeguista, Otero Pedrallo, que estamos, e as outras persoas non son coñecidas. Bueno, deberon ter interés. Valle nesta época, é dicir, cando está ben, viaxa moito, Coruña, Betanzos, Vila García, Tui, no coche do doctor Arguindei, que nesta foto non aparece Arguindei, aparece na que está baixo, o señor que está á esquerda de todo. E é cando ten, repito, esa enorme melloría, e fai bastante vida social, vai visitar o seu amigo Andrés Díaz de Rábago, hasta que a final de agosto, pois, volve a empeorar, e a partir de aí apenas sae máis do hospital, non? Que onde faleceu polo agravamento dese, pólipos na vexiga urinaria, unha especie de cáncer, de cancro. Creo que engadimos algunhas cousas máis, modificamos a textura das fotos, está bastante mellor, e creo que será, bueno, un roteiro interesante e unha mostra do que foi en pouco o Valle Inclán de Santiago. Moitas gracias. Bos días. Ben, eu dentro do Ateneo de Santiago quero comentar antes de nada que o Ateneo está dentro do principio do roteiro, non, acompañando tanto na organización como no desenvolvemento, e isto enorgullécenos porque realmente ligar o que é o territorio, a cidade, Compostela, coa literatura, parecenos do máis interesante, e parecenos unha actividade cultural
que move non só ao turismo, sino tamén a toda a cidadanía, non? A toda a veciñanza, como decía Mercedes. Entón, pensamos que ese é o camiño é a participación activa da veciñanza, das asociacións, de esta maneira de crear un tecido cultural entre o asociacionismo e as institucións, de tal forma que vayan creando cultura, construíndoa, e que todo isto vaya ampliándose, non? Nos, por exemplo, estamos felices de que, así como a primeira vez que se publica o roteiro, aparecíamos únicamente nós como veciñanza, como asociación, e, sin embargo, esta vez xa podemos aumentar a asociación alumni de antigo alumnado da Universidade de Santiago, alumnado e amizades da Universidade de Santiago, e tamén aparece a Asociación Cultural San Martiño. Eso quere decir que imos ampliando esa base civil, e entonces é moi interesante. Estaría tamén aí a plataforma de veciñanza Galeras, que non puido aparecer, pero que está aí apoiando, e entón, canto máis podamos crear ese entramado e aumentar esa rede, eu penso que moitísimo mellor, non? Porque as persoas que vivimos na cidade 365 días e que a cuidamos, non? Que estamos aí intentando conservala e mellorala para o futuro, pois temos tamén algo que decir a nivel cultural. Entón, pois nada, estamos felices de estar aquí e de darlle a benvida ao resto das asociacións. Se tendes non algo, moito que decir, porque aquí as cousas se construen de forma partillada entre todas as partes, as institucións públicas e tamén os diferentes colectivos, e nos, dentro da relación permanente tamén co Ateneo de Santiago, a quen lle recoñezo pois o seu incansable traballo a todos os niveis. Estou moi contenta porque sigo a Radio Ateneo, está aportando tamén moitísima vitalidade cultural, complementa a actividade cultural de Compostela, enriquecendo considerablemente a mesma, non? Polo tanto, sí que xogades non algo, senón moito, aportades moito a nosa cidade, e como vos, pois as asociacións veciñais como culturais, como poden ser de San Martiño Pinario ou a plataforma de Galeras, e, por suposto, a Asociación de Antigos Alumnos da Universidade de Santiago de Compostela, e, como non, pois a Casa Museo de Valle Inclán na Pobra, que neste caso son os nosos partners en estes traballos que se levan feito dende aí moitos anos xa en torno á figura do noso autor máis universal, que era Ramón María del Valle Inclán. Gracias, Mercedes. Empezar as palabras da intervención agradecendo a colaboración do Concello de Santiago de Compostela, porque efectivamente Compostela é unha das localidades privilexiadas polo Ronsel Valle Inclaniano, pero unha das localidades onde podemos ir sementando todos os anos 2, 3, 4 semilliñas de Valle Inclán dentro da cidade, que, ao fin e ao cabo, é a capital cultural de Galicia. Sempre temos ese referente. Tamén o era para Ramón del Valle Inclán. Santiago de Compostela, Rosa Mística de Pedra, son epítomes literarios, pero tamén son epítomes que queren dar nobleza, distinción á cidade. Era a capital galega por razóns históricas e por razóns culturais. De feito, o roteiro recolle precisamente unha escolma das citas de Valle Inclán. Son moitísimas máis, pero os roteiros teñen que limitarse a un tempo e a un percorrido. E, en ese sentido, dicir que Compostela é unha localidade afortunada, como Salamanca con Unamuno ou Granada con Lorca. Estamos falando dos principais referentes literarios de dúas xeracións. Valle Inclán do tránsito do XIX ao século XX, pero hai que ter en conta que Ramón del Valle Inclán ten textos preciosísimos como mestre da narrativa modernista. Teñamos en conta que a nivel mundial Rubén Darío en poesía, pero Ramón del Valle Inclán en narrativa. E logo Ramón del Valle Inclán, despois da experiencia vivida no frente de guerra francés, cambia de estilo e de diario. E temos o Valle Inclán do esperpento, o Valle Inclán que aproxima ao teatro social, xunto co teatro soviético ou teatro italiano. Entón, temos un Valle Inclán contrastado de estilo, como dicimos nós, temos un Valle Inclán para todos os gustos, e Compostela ten a sorte de ter citas dese Valle Inclán dos dous estilos, pois como dicía Mercedes, a concelleira de Cultura e de Zona Bella de Compostela, verdad? Temos desde Alameda, que recurrimos ao monumento contemporáneo
para facer unha das primeiras declaracións de Valle Inclán sobre Compostela, pero logo concluímos en Boixaca. Como dicía Castelao, toda Galicia está con el. Eu quero agradecer a colaboración de Xaquín e a colaboración do tecido asociativo de Compostela. O dicía Pilar, como representante do Ateneo, nos primeiros roteiros éramos compostelanos. Felizmente terminamos aquel ano 16-17 porque se presentou en decembro do 16, coincidindo co 150 aniversario de Ramón del Valle Inclán, do nacemento de Ramón del Valle Inclán, pero pasamos de ser os compostelanos e solamente nos cos roteiros organizados tiñamos máis de 700 personas contabilizadas. E a edición dos folletos se esgotou, co cual hubo moitos usuarios compostelanos e turistas interesados por esta ruta literaria e por este turismo cultural. A xente que teña este novo folleto vai a ver que hai unha base sobre a que se traballou, que é o precedente, pero mellorada. É dicir, non solamente avanza a ciencia en investigación, tamén as humanidades e os documentalistas avanzan en investigación e, por suposto, o traballo de Xaquín e no que podemos colaborar nós humilísimamente nos está permitindo, por exemplo, recuperar un corpus iconográfico. Se cambiaron parte das ilustracións, por exemplo. Valle Inclán é un dos persoeiros máis representados da cultura peninsular. Vamos a dicir unha cousa que o público se vai a dar conta perfectamente. A nivel de ficción, el Quijote é o personaje máis representado a nivel mundial. A nivel de persoeiro que existiu en carne e oso, Ramón del Valle Inclán está presente en prácticamente canta referencia a literatura internacional existe, porque é unha figura moi plástica. Hoxe, por certo, nos acompaña a figura dun artesán de Compostela. En todas as rodas de prensa tenemos un testimonio e dixemos, pois hoxe vamos a levantar a don Ramón do seu banquiño da ferradura e vamos a poñerse andando con este roteiro. Hai a primeira caricatura de Ramón del Valle Inclán que cedeu Xaquín do seu arquivo, caricatura dun xornal de Compostela, El País Gallego. Hai logo as portadas das primeiras edicións desos libros dos que quitamos as citas. Mi hermana Antonia, unha obra preciosa que transcurre, o argumento, a escena, transcurre pola zona bella de Santiago de Compostela, pola cidade monumental. Temos a Maside, temos a xente máis olvidada, como Lino García Rubido, temos a Castro Gil, ainda non sendo compostelano, pero nos fai este gran retrato iconográfico del que máis vale, non vale tanto como Valle. A Garabal, un dos grandes pintores da escola de pintura compostelana do século XX, ou unha recreación dunha pintura de Juan Luis, pouco conocida. E a Mascarilla Mortuoria, que ten unha razón de ser, é o último retrato do personaje que existiu en carne e oso. E temos a sorte de ter non solamente as fotografías do arquivo personal de Xaquín del Valle Inclán, que accede para esta edición do Concello, do Museo e do Ateneo e das entidades que colaboran, porque hai que ser agradecidos con todos os cantos colaboran, porque todos vamos ir sumando en estes momentos o mellor de unha dificultade a maiores, que é unha dificultade circunstancial, pero que nos toca estar asumindo durante un tempo, que é o tema do coronavirus. Pero, no fondo, o tecido asociativo vai a permitir a continuidade destes roteiros cando se podan realizar e sumar, como sempre, que é o que nos interesa, que a xente de Compostela se sinta orgullosa de Compostela por ser cidade monumental, pero por ser unha cidade monumental vivida. Porque, como dicía don Ramón del Valle Inclán, as cidades non solamente son monumentos, tamén son as persoas que as viven, porque no fondo somos os que aportamos a vida da cidade. E nada máis, e permíteme concluir a intervención agradecendo a Incolsa a cesión do mapa que se reproduce no plano, porque nos sirve de base e é unha das guías principales para o percorrido. Se introduciu unha pequena variante, a parte do programa iconográfico e das fotografías, e é que, ao estar pechado un dos centros que tiñamos de referencia dos últimos momentos de Ramón del Valle Inclán, a Cafetería Derbi, se incluiu un local que tuviéramos que prescindir na anterior edición, por iso que dicíamos antes, o roteiro non pode durar máis que un tempo e non pode ter máis que unhas determinadas estacións para parar. Bueno, eso nos permitiu incorporar unha das zonas sensibles de Compostela, pero que estuvo habitado tamén por persoeiros, con Valle Inclán e con outra xente que non era Valle Inclán, que eran amigos seus. Na estadía de Murguía, cando vivía no cantón de San Bieito, hai unha referencia a Valle Inclán. Unha referencia de Valle Inclán a Murguía. E, posteriormente, hai unha referencia de prensa dos tempos de Ramón del Valle Inclán, no que don Ramón está paseando polos soportais de Cervantes, porque, efectivamente, non solamente estaba Murguía, sino que en momentos posteriores estaba Andrés Díaz de Rábago, outra das súas grandes amistades compostelanas e pobrenses, en este caso, porque compartían localidades. E nada máis, agradecer, como sempre, pois a colaboración de todos.
pois eu penso que en breve, neste momento, estáse resolvendo coa propiedade do muro no que nunha das zonas se vai a aposentar un pouco esa plataforma que se vai a construir para a conexión. Está prácticamente xa pechado con eles a solución que se vai dar. Eu creo que vai a ser inminente. Realmente eu non levo un tema que se está levando dende o Servizo de Obras e Servizos proxectos, perdón, non lle podo decir exactamente cando, pero vai a ser bastante inminente. Pechando pois esta rolda de prensa, decir, bueno, que isto sigue sendo un traballo en proceso, non? Seguro que dentro de un ano ou ano e pico haberá máis información, máis datos, seguro que haberá tamén novas imaxes, porque sabemos que existe moito máis e que se irán incorporando pois a seguinte revisión cando se esgote esta, que seguro que se vai a esgotar tamén pronto, non? Isto é moito máis que un plano ou que unha ferramenta plástica grande. Isto realmente é un libro que se dobla, pero hai información e documentación valiosísima, extractos das grandes obras de Valle Inclán que se refiren a Compostela, e iso pois nos axuda a que a cidadanía, tanto individual ou colectivamente, poida disfrutar e aprender de un enorme universo literario compostelar de don Ramón María del Valle Inclán, non? Efectivamente, como decía antes Antonio, Santiago de Compostela é unha cidade moi afortunada. Aquí naceron grandísimos autores que nos obrigan de alguna maneira a seguir traballando nesa Compostela literaria, non? Na que nos estamos afianzando. Este ano estamos tamén centrados, por suposto, en Valle Inclán, en dona Emilia Pardo Bazán, en Xela Arias, en todas as mulleres, María Miramontes, as nosas referentes, as nosas mulleres creadoras tamén que merecen un lugar moi destacado, e exploraremos a través tamén de diferentes roteiros pois ese universo compostelar destas autoras das que este ano pois celebramos, non? E nada máis, creo que temos que recoñecernos nesa fortuna que é Compostela a estes efectos, e dende a Acción Cultural, dende a Consellería de Acción Cultural, pois é un dos das nosas liñas de traballo máis importantes, non? Compostela como unha cidade totalmente comprometida ca literatura, non? Ca nosa literatura e ca de outros. E nada máis, moitísimas gracias por acompañarnos e por sacar adiante pois estes proxectos tan fermosos que tanto fan pola cidade en xeral, pero pola cidade histórica en particular. Moitas gracias.